O venres arranca o programa das festas na honra de Santa Baia, patroa dos boirenses. As orquestras Gran Parada e Esencia serán as encargadas de amenizar a verbena nocturna o venres e o sábado. O domingo terá lugar a Festa dos Callos e posterior serán tradicional. E xa o domingo, a segunda Festa dos Callos, na Praza do Concello, onde tamén vai haber carpa, e a unha actuación do grupo Atagea, e a tarde será un tradicional cos grupos prácticamente todos de Boiro, excepto un que é de Outes, que é a Dorniña da Banqueiro, Pedra da Aroña de Escarabote, os da Boina e a Beloura de Cespón, de Outes son de Outes, Nunca é tarde, Silvarbeira e aínda é cedo de Boiro. Habrá hinchables gratuitos e xogos no baixo do Concello a partir das 4 da tarde, isto domingo. Ademais das actividades lúdicas, destacan os oficios relixiosos con misa e procesión todos os días. O luns na honra de Santa Baia, o martes San Roque, o mércores a Virxe da Guadalupe e o xoves Santa Lucía, que congrega un gran número de devotos. O xoves é o día, se queremos, de máis afluencia. Veñen persoas de moitas parroquias da Bisbarra de Boiro, incluso do Son, e de Portosín, da zona de Ribeira, etc., de Rianxo. Celebramos Santa Lucía que atrae máis xente que a mesma patrona. O Concello colabora activamente coa Comisión de Festas na organización de numerosos actos, así como no apoio á contratación dos grupos, o espectáculo de fogos artificiais, unha charanga e demais actividades lúdicas. Colaboraremos cas orquestas, estamos co alumbrado, cos grupos tradicionais, e o serán, porque van a vir 3, 6, 8 grupos tradicionais o serán. Colaboraremos co fuego artificial e tamén cunha charanga. Dende a Comisión agradeceron a implicación do Concello, así como a colaboración das empresas e os donativos de particulares que fan posible a celebración destas festas.